música, luces e acción. Pontevedra inaugurou por fin o novo alumeado da Ponte do Burgo. Tras 18 meses de obras, esta ponte está xa incorporada ao resto da vila e adaptada aos novos tempos. Unha obra exemplar e respetuosa co patrimonio e co medio que dotou a ponte non só dunha nova funcionalidade, senón tamén de novos elementos acordes cos estándares de reducción da contaminación lumínica e de emisión de fluxos luminosos. O acto de inauguración da ponte xerou gran expectación entre todos os pontevedreses. De feito, foron moitos os que se achegaron ata aquí para descubrir, en primeiro lugar, a exposición que está dispoñible dende onte e, en segundo lugar, as luces ornamentais que se acenderán cada día ás 11 da noite. Foi necesario recorrer a tecnoloxía de vanguarda, as solucións tecnolóxicas que se precisan nunha contorna cunhas condicións específicas nas que convive o salitre, a humidade e o vento, que ademais non sexan contaminantes e que non perturben a estrutura da ponte con cableados nin armarios eléctricos, non as atopamos en ningún lugar do mundo que non fose Pontevedra. O alcalde de Pontevedra está convencido de que esta reforma é un novo fito da historia da cidade, un tributo e unha homenaxe, segundo Lores, á preservación dun emblema fundamental da nosa identidade. A Ponte do Burgo é a nosa ponte primixenia, a que nos dá nome, a que lle dá nome a Pontevedra, a que durante máis de 800 anos propiciou o tránsito e a conexión da cidade co exterior, mais tamén a que fomentou o achegamento intercultural e a disolución de fronteiras e a que foi facendo camiño de fraternidade e de concordia. As obras desta ponte comenzaron o 7 de marzo de 2019 e supuseron un investimento de máis de 2 millóns de euros.